Cada 24 de abril o Concello de Cambados homenaxea o nacemento de Dolores del Valle. Os restos da francesa descansan no cemiterio de Santa Mariña. Ata alí, Goberno e veciñanza levan cada ano un ramo de flores pola importancia que Dolores del Valle tivo para Cambados. 24 de abril cúmplense 138 anos do nacemento de Dolores del Valle de Chade, unha muller moi importante para a vila de Cambados, unha muller importante tamén para outras mulleres, porque foi pioneira en moitos aspectos. Podemos falar que foi unha das primeiras mulleres feministas daquela época, que non é o feminismo de hoxe en día, sabémoslo, pero sí, en certo modo era pioneira, foi unha gran benefactora da nosa vila e, polo tanto, merece que, como cada ano, a recordemos, como fixemos hoxe aquí con esta ofrenda floral. Para Cambados, falar de Dolores del Valle é falar da súa historia. Ela foi donataria de moitos bens para esta vila e foi precursora de iniciativas importantes no campo da educación, da formación, e, polo tanto, merece o noso recoñecemento e que a súa figura non caia no olvido. Polo tanto, anualmente temos que facer este tipo de homenaxes. Dolores del Valle non só destacou polas súas doazóns a Cambados, senón tamén pola súa implicación coa formación da xuventude. Daí que a Praza da Xuventude de Cambados leve o seu nome. O gran impulso á educación tamén a través da música, das viaxes, de todo o que era apertura para valorar outra forma de estudiar, non? Tamén o de estudiar e ver outras formas de vida que amplían horizontes para a xuventud e a infancia. Ademais, tamén foi unha pioneira no eido deportivo. Feito ela, pois dice que foi a primeira presidenta dun club de fútbol, aínda que non aparece na historia así, pero sí porque nese ano o que era o club de fútbol de Cambados, pois fixo a presidenta de honra, precisamente por donar ese espacio, esas instalacións para que a xuventude cambadesa podese xogar ao fútbol. Dende Cambados destacan a importancia de continuar con estas homenaxes para manter vivo o seu legado e que as novas xeracións coñezan a figura e a importancia para a vila de Dolores del Valle.